Bueno, no somos CTH Cooperativa Cultural, somos una cooperativa de trabajo asociado sin ánimo de lucro. O que hay que decir siempre que somos sin ánimo de lucro no quiere decir que no queramos cobrar, porque el salario no es un lucro, sino un derecho. Me imagino que por ese derecho estáis muchos aquí. Llevamos muy poquito tiempo constituidas, creo que 7 meses, si hay casualidad. Pero todo esto empezó de una manera muy simpática. ¿Por qué CTH? O nome que, o a pregunta que nos fai todo el mundo. ¿Sete horas? ¿Sete hermanas? ¿Sete...? No, pues CTH empezó en local disponible, que fue un proyecto de ocupación artística que se fixo en área central, aquí en Santiago, no que durante un mes ocupamos artísticamente un local comercial, o antiguo Máximo Duty de área central. 400 metros cuadrados para ocupar artísticamente con creaciones, arte, performance, concertos o básico de creatividad, ¿no? Que entra todo, ¿no? Cultura creativa y creatividad artística. Tuvimos una exposición a que a verdad que entraba moita xente sorprendida pensando que era un nuevo comercio o atraídos por las barquiñas de Palmira Castro, mi madriña, porque os nenos les encantaban, estaban nos escaparate e os pais iban detrás e decían: oh, Dios mío, pero este arte contemporáneo, que facemos aquí? E ao final se quedaban, ¿no? E hubo moita xente que se quedou, empezou a seguir vindo e fomos constituindo unha comunidade de persoas creativas ou interesadas na creación e persoas que ao mellor nunca entrarían a un museo ou pensarían que a arte contemporánea, como ese estereotipo que está tan extendido, non ten nada que ver con eles, ¿no? Pero a arte contemporánea fan personas de carne e oso como a nós, falan de temas que nos interesan igual que a nós, pode nos gustar máis ou menos o que fan, pero sí que está relacionado ca nosa vida, porque a creatividade é moi importante. Entonces, cando terminou este mes de traballo en local disponible, en área central, pensamos, ¿y ahora qué? ¿No? Esto fue súper guay, en 20 días visitaron unos 1000 personas, aprendimos un montón, como decía una señora que vivía allí en Fontiñas, Dios, cómo me gusta tener 70 años y seguir viendo que hay cosas que todavía no sabía que existían, ¿no? Mientras nos pedía que ya apuntáramos eso de coworking, crowdfunding, todas estas nuevas iniciativas para buscar en internet. Entonces dijimos, bueno, esto fue un proyecto de cooperación, ¿no? De creación. ¿Qué pasa agora? Marchamos para casa, ¿no? Despois de loitar ca desidia que supón agora mismo moitos de nós non ter traballo e non saber que facer, pois era un pouco, boa, de verdad vamos a marchar para casa, sentarnos no sillón. Entonces eu collín a dúas das miñas compañeras de local disponibles e lles dixen, ¿por qué non montamos unha cooperativa? Isto non pode ser moi difícil, máis ou menos como montar unha asociación. En verdad é un pouco máis difícil, que non nos vendan a moto de emprender, porque emprender é unha loita, é duro, ¿no? Levounos casi un ano montar a cooperativa, pero aquí estamos, 7 meses despois de estar constituídas. Que é unha cooperativa? Unha cooperativa é unha fórmula de autoemprego, pode existir unha cooperativa cultural e de creación, de traballo asociado, sen ánimo de lucro, amizade, comunidade, traballo, apoyarse uns aos outros. É sin ánimo de lucro porque pensamos que a creación ten moito de implicación social e que desde a arte se pode millorar a sociedade. Entonces, que se esa sin ánimo de lucro significa concretamente que a xente do Consello Rector, ou sea, as promotoras, non cobramos un salario por esa labor de coordinación. E ao mesmo tempo que os beneficios que dá a cooperativa a final de ano se reinvirten na propia cooperativa e nos proxectos de formación e creación que temos. E dai naceu Brísida, a nosa nena galega deusa de inspiración e do traballo con raíces celtas e que aúna un pouco pois, todo que nos pensamos que pode ser a creatividade, ¿no? Por eso fai un pouco casi como malabares con pintura, bordado, música,
corazón, porque fai falta moito corazón para facer estas cousas, debuxo, baile, fotografía, un pouco como o perfil dos nosos socios, porque ese é o corazón de STH, ¿no? Os distintos profesionais que forman parte do proxecto. Como vos decía, empezamos tres e agora, pois, sete meses despois somos casi 30 de moi distintos perfiles. Hai fotógrafos, artistas plásticos, ilustradores, pintores, licenciados en Belas Artes, en Comunicación, e incluso xente que reinterpreta clásicos como Gran Chillo o convirten en escultura, ¿no? Como Actante Dourada, que Io Morales, que fai mini esculturas de Gran Chillo. Que é importante, as cooperativas teñen unha cousa maravillosa que se chama Regulamento de Réximo Interno, que é un documento vivo que regula un pouco as pautas e os códigos éticos, a ética, esa asignatura tan pendiente, que consiste un pouco en autorregularnos e entre todos adecuar o que estamos dispostos ou que non estamos dispostos a facer. Pois, por exemplo, traballar gratis para as institucións públicas ou subvencionarnos a costa de calquer cousa ou vender o que facemos sin preocuparnos de por que o vendemos. Por eso temos un código de boas prácticas. E despois está o tema do que te sirve de apoio para a cooperativa. En vez de estar solos polo réximen de autónomos, nos estamos no réximen xeral, co que contamos con mellores prestacións e ademais maior apertura de miras para o noso traballo, que suele ser intermitente. Entonces os socios, cando teñen traballo, cotizan pola Seguridad Social, polo réximen xeral, as horas, os días ou os meses que necesiten, e cando non están en excedencia, siguen opinando e formando parte da cooperativa, podendo decidir e aportar esos proxectos, pero non están pagando impostos porque non están traballando. Na cooperativa facemos un pouco, pois, todo o que necesitamos facer. Facemos cursos de formación para socios e para non socios, nos que para socios, sobre todo, intentamos aprender as cousas que non nos enseñan na facultad, pois como facer un presuposto, como cotizar, que a Seguridad Social, esas cousas que aos creativos parece que non nos gustan tanto, e para o resto da xente, os non socios, o que facemos son cursos de creatividade ou modelos como os Drink and Draws, no que a xente poda aprender que a creatividade está ao alcance de todo o mundo e que nos fai a vida mellor, ¿no? Tamén colaboramos con outros proxectos artísticos, nos implicamos en distintos procesos e intentamos loitar porque se acaben as malas prácticas no eido cultural e artístico. Pero tamén, como somos sin ánimo de lucro, unha das cousas importantes para nós son os que chamamos proxectos de impacto social. Os proxectos de impacto social son proxectos que non teñen unha finalidade lucrativa para ninguén e que, sobre todo, loitan por demostrar o que a arte e a creación pode aplicar ao noso entorno máis cercano. Son proxectos propios ou proxectos que os socios deciden apoiar en asamblea porque pensamos que encaixan co que a cooperativa. Así, o primeiro proxecto de impacto social que levamos a cabo este mes de agosto foi Safe Gender Museum, que foi axudar a manter o único museo de xénero que existe en Europa do Leste, nun país como é Ucrania, no que non existe a palabra xénero, e a misoginia e o machismo están moi a orden do día. Entonces, o que fixemos é apoiar este proxecto, que iniciou un artista de Valladolid no seu voluntariado europeo en Ucrania, para manter un museo que ten máis de 4.000 pezas no que se recolle a historia das mulleres anónimas. E nos colaboramos, pois, axudando a difundir o proxecto aquí en España, sobre todo en Galicia, nunha campaña de recollido de fondos e difusión que podedes visitar a través do hashtag #SafeGenderMuseum, e conseguimos reunir os 100 euros que facían falta para manter aberto o único museo de xénero en Ucrania, porque, inda que parezca increíble, aquí 100 euros que nos los gastamos a veces sin pensar nunha inauguración ou nunha noite alocada de copas, pues permiten pagar o traballo a varias persoas, facer restauración das pezas, facer programa de difusión. De verdad, eso é o finalidade da cultura, ¿no? E agora mismo estamos o segundo proxecto de impacto social, que é apoiar un proxecto que se fixo aquí en Santiago entre 2009 e 2011 para cambiar cromáticamente a cor de pediatría do Hospital Clínico de Santiago. Porque, inda que vos parezca mentira, e inda que todos sepamos que costa o mismo pintar en cor
en calquer cor, pues as habitacións de pediatría do clínico están en cor gris, o que é bastante horrible. Hai un síndrome que se chama hospitalismo, porque os nenos non padecen depresión a nivel clínico, pero é como se fora unha depresión, que sufren os nenos cando pasan longos períodos de hospitalización, e o seu estado anímico vai decaendo, e indequividentemente non, non significa que nós, desde a OARTE, podamos curar a esos nenos, sí que podemos facer que a súa estancia se xa mellor, e todos sabemos que un maior estado de ánimo fai que a túa recuperación se xa mellor, que estés máis forte, que teñas máis forza para enfrentarte as cousas. Entonces, este proxecto, que contou con moitas colaboracións, pero en plena crisis deixouse de realizar por falta de financiamento, agora o retomamos desde CTH, a semana que ven, xoves, venres e sábado, farás unha exposición solidaria en no Espazo 90, por esa exposición se titula 90 metros máis de cor, na que 31 ilustradores reinterpretan as conclusións da publicación e estudio que se fixo en colaboración cos papis e os nenos ingresados nesos anos para transformar a habitación real do hospital, que é algo que queremos facer no 2016. Entonces, a ese fin se fai unha subasta solidaria das 31 obras e outras que moitos artistas nos están facendo chegar para intentar a reunir fondos e de verdad levarlles máis cor a estos pequenos. Co cal, con esta subasta solidaria tamén vos queremos invitar a ser mecenas, que é algo que moitas veces escapa, e compramos láminas de IKEA ou de calquera outro sitio e nos gastamos 200 euros en marcos, cando de verdad podemos axudar a alguén cercano a nós con unha pequena aportación, axudar a que a súa calidad de vida se xa mellor e que poda ter un traballo estable, porque a arte non é tan cara como nos queren facer creer. Tamén facemos proxectos colectivos, porque en eso consiste unha familia. Entonces, a pesar de que existe a idea de que a creación é un proceso moi individual, como todo nesta época de sinerxias e demais, a creatividad conxunta e colectiva pois fainos crecer. Entonces, ademais de facer compartir as nosas experiencias en distintos proxectos e iniciativas, facer performance como a que estamos realizando aquí estos días con A Traballar, que sos que estuvetes aquí a Bría de Sonte, ou se se volverá a ver a unha e media, pois tamén realizamos o noso primeiro proxecto colectivo, que é Microbios, a galería de arte máis pequena do mundo, un espacio de ocupación artística que está nunha casa de bonecas abandonada, que foi restaurada por unha das artistas da cooperativa, e que ahora mismo recolle unha exposición de 11 pezas de distintos formatos, fotografía, ilustración, pero tamén vídeo, escultura, nunha pequena galería de 40 por 60, máis ou menos, que podedes visitar na nosa sede no Centro de Emprendemento da Cidade da Cultura, achegarvos a un arte que necesita meditación, pausa, pero que non é tan inalcanzable como nos queren vender moitas veces, sino que non somos os grandes que nos temos que asomar pola ventaniña e descubrilo, non? Se chama Habitar ou Afogar, porque ademais fala dun tema que é tan común para todos nós como os fogares posibles, que a veces son lugares que nos reconfortan e outras son auténticos pesadelos. E bueno, como é unha casa pequeniña e portátil, pois a podemos levar a moitos sitios, entonces a veces a sacamos de paseo, e dentro de pouco iniciaremos o programa de residencias artísticas para artistas. Pero claro, nos pensamos, é un pouco pequena a nosa casiña, ¿no? Entonces vai ser un pouco incómoda que os artistas residan nela. Entonces o que decidimos é que a casiña resida na casa dos artistas. E isto é unha aventura que vos contaremos pronto a través da nosa página web cthco.es. Moitas gracias, nos, estos son os datos das tres persoas promotoras, pero como digo, ahora xa somos moitos máis. Podedes coñecelos a todos na nosa página web, que é un portfolio do traballo de todos, e tamén podedes seguirnos nas redes sociales, Facebook, Twitter e Instagram, de momento, CTH Cop. Moitas gracias.